O Teatro Coliseo Noela acollerá a estreia da obra de teatro en el Estanque Dorado. A cita está programada para o 4 de maio ás 9 da tarde. A obra será representada polo grupo de teatro afeccionado Intez Romutis de Noia, baixo a dirección do noiés Xoán Manuel Fernández. A obra está protagonizada por Rosita Paz, Xoán Manuel Fernández, Xoel Barreiro, Lorena Albite, María Grafojo e Paco Blanco. As entradas teñen prezos de 5 e 4 euros. Poden adquirirse en venda online en a banca ou o mesmo día da función na billeteira do teatro unha hora antes do comezo da mesma.